Feliz día da nai, que o pasedes maravillosamente todas as mamás do planeta do universo universal, e que o pasedes xunto cos vosos fillos, as vosas fillas, o resto da familia, porque está complicado con isto do confinamento, pero pasalo o mellor posible, que isto do confinamento que quede unha anécdota. A pasalo ben. Ala!